Feita esta análise, pudemos tomar decisións fundadas sobre actuacións que había que eliminar da planificación, outras novas que había que incluir para satisfacer as demandas e outras que, sendo necesarias, precisaban de alternativas. A consecuencia desta reflexión, resúmese no feito de que, coa aprobación deste plan sectorial, deixamos previstos en Galicia 119 parques empresariais, con máis de 43 millóns de metros cuadrados. O 80% de iniciativa da Xunta de Galicia e o 20% de iniciativa de outros promotores.